pois chegamos a Azerbaiyán, aterrizamos onte de madrugada, ás 4 da mañá. Nada, tuve moitos problemas, en Kazajstán sin problema ningún, pero en Azerbaiyán non escondín o dron, e cando me preguntaron se tiña un dron dixen que sí, porque sabía que no momento que abriran a alforxa iban a ver, así que xa preferín dicir a verdad. E nada, quitaronmo, entonces fui unha mañá á aduana a ver se mo devolvían e dixeron que non mo devolvían, que a única maneira de devolvelo é que vou outra vez desde o avión, desde Azerbaiyán, desde o aeroporto, ou que outra persona o faga por min e o colla. A única maneira que sacar o dron no país é polo aeroporto, entón nada, teño que pensar o que fago. A mellor fago aí unha triquiñuela, pero dame un pouco de medo, a ver, e xa se irá vendo. Bueno, pois xa collemos a caixa. Finalmente o dron non mo dan. A única maneira de recuperar o dron é voar desde Bakú, é dicir, salir de Azerbaiyán por aire. É a maneira que perdo menos diñeiro. É unha pena, non vou ver Azerbaiyán, o que é a zona rural. Creo que Bakú non representa o que é o país, porque Bakú é unha cidade supermoderna, con edificios superchulos, e creo que Azerbaiyán non é así. Enmascárano, pero non é así. E nada, eso vos conto, un pouco con moito jaleo, de falar cos guardias, de procedimentos, de burocracia, que sinceramente é o que me quita enerxía, a burocracia. Andar en bicicleta non me quita enerxía, pero a burocracia e estes jaleos de ahora busca a caixa, empaqueta, vai ao aeroporto, desmonta a bicicleta, volve a montala. A triquiñuela do dron non me funcionou, pasei de arriesgarme porque podo liala, paso de liala. Entón vamos a facer as cousas con xeito. Que vento fai! Deixo de gravar que fai un ventazo. Estamos en Xeorxia, na capital, en Tbilisi. Ao final tuven que voar, xa sabendes, porque se non perdía o dron. Entón, bueno, pois os azerbaianos non poden facer en bicicleta. Chegamos onte a 1:30 da mañá, entre empaquetar a bicicleta e todo, pois fíxoseme como xa eran as 4:30, 5 da mañá onte, estaba cansado e deiteime aquí neste edificio medio abandonado e nada, e dormiño bastante ben. Mirando que hora é, son as 12 da mañá. Son as 12 da mañá e acabo de levantar agora. Mamma mía, durmo en cualquiera lado xa, a cualquiera hora. Que locura, estou salvajado de todo.
Susana, pillei, no está aquí, viñime fijando e parou aquí na estación de autobuses. Mira. Vivei, matriculado Georgia. Flipa, tío. Flipa. E aquí. Dios, qué ilusión, chavala. Qué ilusión me acaba de dar. Diana Vivei. Que ilusión, iso quere dicir que non estou tan longe de casa xa. Pode dicir Xeorxa, eso está a tomar por cu. Perdón, está no Quinto Pino. Non está no Quinto Pino, tío. Chegan aquí os Outer Vivei, rematriculados. Como xa sabendes, Georgia, hoxe é o meu cuarto día aquí. Chegaremos a Batumi e pasado pasaremos a fronteira con Turquía. Un país moi bonito, moi verde. Xa síntome como en Europa, a verdad. En plan, de feito a bandeira da Unión Europea está en todos os lados, porque realmente queren ser da Unión Europea. Esa é a miña sensación que me dá. Entón, pois, poñen a bandeira da Unión Europea en todos os lados. Culturalmente parecese tamén moito a nós, porque, ahora me explico, son cristianos ortodoxos, como os rusos e como os griegos, pero xa non hai esa mobilidade que transmiten os pueblos, como pode ser en Uzbekistán, en Kazajstán, en Irán, en Turquía. Xa non é... xa vas a dormir pola noite, imagínate, xa te miran como a ver que me vai facer unha hallada, ou onde se me vai meter, ou... merda. Sei que non se pode estar a todo. Que hai unha botella, bueno, ahora a recollo, é que non me gusta deixar plástico. Unha cousa boa de Xeorxia é que teñen fontes en todos os lados. E ao ter fontes, pois xa, unha a forrar diñeiro, e outra que non faz tanto plástico. E nada, iso que vos conto. Entonces, pois xa vas a dormir e xa te miran con cara de ferreiro, xa desconfían, non? Como facemos nós alá, non? Cando vas alí a dormir e dicen, a ver este onde carallo se me vai meter. E aquí pasa o mismo, iso nos países onde eu xa dixen, pois é diferente en Turquía, Irán, Kazajstán, Uzbekistán, mesmo China, Indonesia. Son países onde se mostran un cariño, unha sonrisa, veñenche a falar con unha sonrisa. A veces é un pouquiño intenso, non? Que cando queres estar solo, bueno, pois tamén te cansan, pero bueno, eso, que os xeorxianos parecense moito a nós. A ver, quizás parecense, ahora diréndome, se non se parecen nada, xa, pero é que eu veño de sitios onde totalmente eran diferentes a nós. Entón, ao entrar en Xeorxia, pois eu notei certa europeización, bueno, non o dixen ben, pero como se diga. Entón, pois, eso, dame a sensación de que, pois eso, que xa estou cerquiña de casa, ademais, vin xa un autobús do Outer Vivei, entón xa me noto máis cerquiña de casa. Estamos a 2.000 metros de altura, 2.200 ou por aí. Estou baixando. Un puerto bastante chulo, pero as vistas, como poden ver, non son moi chulas. Cando hai camións, hai fronteira, e cando hai fronteira, hai alegría. Vamos a cruzar a Turquía, señores. Buah, señoras. As portas de Europa. Estamos ás portiñas de Europa, que xa non me queda nada para chegar a Europa. Buah, que subidón. Nada, pois eso vos conto. Vou cruzar xustiño polo mar Negro, xusto onde fai a esquina o mar Negro. Vou cruzar por aí. Eso vos conto, nada, estou bastante fuerte últimamente. Tuve unha época mala, porque tuve problemas no meu estómago, que debín coller unha infección, un bicho, non sei que. Tuve desde a fronteira entre China e Tayikistán hasta fai 4 días que fun ben ao baño. Ahora xa empezo a ir ben ao baño, pero durante máis dun mes estuve malo realmente da barriga. Non era malo, pero así un pouco descomposto. Perdín algo de kilos, non me notaba moi fuerte, sinceramente, na bici non
non acababa de ter a sensación que me gusta a mí. Pero ahora volvemos a estar en ruta. Ahora volvemos aquí a tope. Mira, un camión de Uzbekistán, casi nada. Para ser camionero aquí, madre mía, este amiño non fixo kilómetros aí na cabina esa. E nada, aí tendes o mar Negro. E o edificio ese é a fronteira. Veña, vémonos pronto. Bueno, entramos en Turquía sin ningún problema, a verdad, unha maravilla estas fronteiras. Vemos a Erdogan, así como dato curioso, Erdogan, como sabendes, é o presidente de Turquía. Xa leva moitos anos sendo presidente, eu non mirei ningún dato, pero sí que me lembro que nas épocas de Zapatero xa Erdogan era presidente de Turquía. Non sei, xa leva moitísimos anos no poder. Non digo nada, que non digo que isto non sea unha democracia ni nada, pero non sei, cando un presidente leva tanto tempo no poder, non me cheira a min a cousa moi ben. Bueno, vamos dar zapatilla por Turquía, un país grande, pero sinceramente pareceume máis grande antes de facer Australia ou China ou esos países que eses sí que son grandes. Pero bueno, a ver se o facemos ben e nos pomos na fronteira con Grecia. Seguiremos informando. Estamos máis ou menos no centro no centro de Turquía, xa relativamente cerca de Europa. E nada, vamos ver unha cousiña que ando aquí ahora de mantenimiento, e esta roda, vale, vou ter que cambiala porque me está rota nos flancos. A mí o que me pasa das rodas é que se me rompen os flancos. Non sei se o vender ben, pero aquí empeza a romper. Ao mellor aguantábame 2 días máis, pero xa estou aquí nun sitio xeitoso para lavar as maus e para todo, e vou aproveitar para cambiala. Non sei se vos fixandes que a roda ten unha franxa amarela. Eu a primeiro pensei que era que pisara unha liña así destas da carretera que acaban de pintar, pero non, é un indicador de cando está gastada. Sinceramente a roda aguantaría máis por aquí, porque, bueno, ainda non se lle ven os alambres nin nada, está gastada obviamente, pero non é, ainda me aguantaría, pero como me rompen polos flancos, pois teño que polos laterales teño que cambiala. É unha roda, esta roda ven na roda de atrás desde o centro de Australia, é unha roda con moitísimos kilómetros, é unha roda de bici eléctrica, voulle facer promoción porque creo que merece, é unha Pirelli Angel GT Urban, para que lle interese, que ir a facer moitos kilómetros e quere que lle duran as rodas. Este é un moi bo neumático, moitísimos kilómetros que ten encima, moitísimo terreno malo, moitísima pedra, que eu creo que é a razón de que se me acaben rompendo polos flancos, polos baches e tamén polo peso que leva na roda de atrás. E nada, eso vos conto un pouquiño. Hoxe madruguei, estou me levantando como a 6 da mañá, 6 menos 10 hoxe. E nada, hoxe dormille aquí, así para que vexandes un pouco. É un parque moi xeitoso, os turcos teñen así parques chulos, con auga, eso é o Mar Negro, que me estou bañando casi todas as tardes nel, para refrescarme un pouco. E nada, eso vos conto, Turquía está moi ben. Se queren vir algunha de visita, a min pareceme un bo destino vacacionar, vir a Turquía. Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü.
Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ödümü. Estamos xa moi cerquiña de Europa, o Bósforo está ali, como a 2 kilómetros, para coller o ferry. Eu xe dormille aquí neste parque, a verdade os turcos son super amables porque non te poñen ni unha pega cando durmes en parques en cidades, porque isto, bueno, non é unha cidade, pero son suburbios de Estambul. Estamos na parte asiática, pero que Estambul é tan grande. E iso vos conto que tuve bastante suerte porque nin deron o sistema de riego nin me viñeron a moverme, así que se vindes a Turquía e facedes acampada, os turcos son moi amables e deixan acampar nos parques incluso das cidades. Hai xente e tal, pero sinceramente nunca me puxeron ningún problema e xa non é a primeira vez que o fago, vale? E aquí pensei que iba a ter algún problema máis porque ao final pois son cidades máis grandes, pero a verdade sin problema. En nada estamos en Europa, ojito, en Europa, chegamos xa en... Estamos cruzando o Bósforo para chegar a Europa. Estamos en Europa, casi nada. Estamos en Europa a 13 de setembro de 2025, hoxe fago 18 meses no camiño, ano e medio. E bueno, que vos contar? Pois nada, vamos a Turquía, bueno, vamos a facer a parte europea de Turquía, que son como 200 kilómetros, e iremos a Grecia outra vez. Bueno, un hito bastante importante, un fito bastante importante no camiño, chegar ao continente europeo, non sei, facer o Bósforo, bueno, sin máis, estou super contento por dentro porque, bueno, estar en Europa outra vez, pois sempre gusta, e ademais Europa é un continente moi pequeniño, agora que veño de Asia que é enorme, Europa pois é nada. O tema de Europa é que é bastante montañosa, pero bueno, vamos allí, que as montañas tamén molan. E repetimos paso fronteirizo, mola cando ves que por aquí xa pasaches. Fai máis dun ano estaba por estes lares, pasando a fronteira, cantas cousas pasaron desde entonces. Bueno, se deixamos Turquía para entrar en Grecia. En Grecia, xa estamos aí. Bueno, que vos digo, Turquía é un país moi chulo e moi recomendable.